A plataforma sanitaria da zona sur xunto con algúns representantes da Xunta de Persoal chaman a novas mobilizacións veciñais. O que se trata é de difundir o rexeitamento á actitude do Goberno da Xunta por ignorar as protestas e manifestacións de toda Galicia contra o proxecto da Lei de Saúde. Este mércores 24 de xaneiro ás 12 da mañá no Hospital Comarcal de Monforte é a primeira chamada e a segunda será o 4 de febreiro á mesma hora pero en Santiago de Compostela. Haberá servizo de autobuses con saída do Parque dos Condes de Monforte ás 9:30 da mañá. Dende a plataforma sanitaria sinalaron que este decreto agocha tendencias que xa se estarían a detectar nos últimos anos e que levan a progresiva perda de servizos e fomento da actividade sanitaria privada. Sinalan que as listas de agarda seguen a incrementarse e que o denominado decreto de tempos máximos de espera en vigor dende hai uns días non é solución, xa que se o paciente rexeita a proposta do centro que se lle fai perde este dereito, ou que se pode optar por un servizo privado con adianto do pago por parte do paciente e posterior reembolso, algo que fomenta a desigualdade de oportunidades. Por outra banda, a Pladesapu denuncia a perda de calidade existencial na atención primaria motivada por aspectos como a perda progresiva de presuposto para 2018 e a falta de cobertura ou a cobertura precaria das baixas de persoal. Por outro lado, sinalan a privatización e externalización de centros, servizos, concertacións e investigación. Os hospitais aluden unha vez máis á perda de camas, e no caso dos comarcais o máis preocupante é a centralización nas cabeceiras de provincia e a eliminación da autonomía do hospital ao desaparecer as áreas sanitarias de Lemos, a Mariña, o Barco e o Salnés. En resumidas contas, sosteñen que a nova lei orienta o sistema a un modelo hospitalocentrista que pensa na enfermidade pero non na promoción da saúde e na prevención, a estrategia que asegura a sustentabilidade do modelo público.